Sen dúbida o relato que máis me gusta de todos do libro de Made in Galicia é o primeiro, o que se titula Falar. Teño un ano e poucos días, e cando escoito Clara, presto atención. Escoito as persoas que viven nesta casa e aprendo cousas todos os días. Mamá ten outro nome, que é Laura, e cando mamá chama por Tomás, sei que ese é papá. De vez en cando veñen outras persoas á casa, e as que teñen enrugas nos ollos e sempre están rindo son a avó e a avoa. Tamén está a Rula, que é pequeniña e vive dentro dunha gaiola. Sei que estou nunha idade complicada, porque o día menos pensado teño que comezar a falar, que é algo que non se fai todos os días. Falar facilita moito as cousas. Cando saiba falar por fin, van saber que se choro de noite non sempre é porque teño sede ou me doe a barriga, porque ás veces soño cousas que non entendo. As cousas que non entendo son moitas aínda, que hai unha que me preocupa especialmente. Nesta casa falan dunha forma moi extraña. Mamá e papá e aos avós, cando están comendo, por exemplo, escoitolles palabras como sopa, pásame o pan, un pouco de sal ou biscoito. Eu poño o oído e escoito e vou aprendendo. Rula é unha persoa diferente. Fala dunha maneira que se chama cantar ou asubiar. Que yo escoito a mamá. Que ben canta Rula, ou asubía un pouquiño, Ruliña. Antes, cando estaba soa, ás veces intentaba falar como Rula, pero nunca sabía o que quería decir. Como Rula só sei decir ou aínda que ese non é o problema, porque realmente ninguén fala como Rula nesta casa. Mamá dille que de cando en vez cousas lindas. A ver, bonitiña, aquí che traio o alpiste, mas dillo como fala mamá, sen ruídos raros. O problema é que de escoitar falar a mamá, papá e os avós, eu xa sei polo menos 100 palabras, como peido, pis, a nena ten fame, xa é de noite, esta nena é moi tranquila, é moi lista, vai chover e cousas así. Eu escoito e gardo esas palabras para min e repítoas por dentro. Hai moitas palabras que escoito que aínda non comprendo, como quilómetro, enciclopedia ou empanada de xouvas. O problema que teño é que, por exemplo, mamá cando fala de min con papá di a nena está experta e de repente ven onde a min e dime ai, mi niña, que ya despertou, ya despertaste, Clara. E eu sei que Clara son eu, mas aínda non sei por que me chamo mi niña, se eu son a súa nena. Papá fai o mesmo, está falando coa avoa e di a nena debe de ter fame e ven e dime cosita, tienes hambre? E eu abro moito os ollos intentando comprender que pasa aquí. É unha situación extraña que se repite continuamente. Entre eles non, mais comigo cambian de forma de falar. E agora estou nun dilema porque penso que están esperando a que eu me poña a falar un día destes. Eu xa sei dicir mamá en segredo. Digo cando estou soa porque quero practicar. E teño medo de que cando o vai a dicir por primeira vez me saia mal. Mais o meu dilema é que non sei se botar a falar como falan meus pais cando falan entre eles e con meus avós ou se poñerme a falar desa outra maneira en que me falan a min. Rula, polo menos, sempre fala igual. Eu é que os meus pais non os acabo de entender. De momento, vou esperar un pouco, a ver se se aclaran, aínda que se non queren que fale como a eles, as súas razóns terán, digo eu. Chao.